Agora imos cara a piscina de Ordes, onde temos reto para os mozos de Arousa. Marcos, xa está decidido quen empeza. Aquí estamos, dende as piscinas centrais de Ordes, ao lado do Museo do Traxe, Juan José Liñares. Aquí estamos, a puntiño de presenciar o reto de hoxe, mércores día 9 de xullo, a puntiño de ver quen dos dous mozos da Arousa vai conseguir este reto. Será Bruno ou será Borja? Quen será? Quen vai empezar? Decidiste xa? Non había tanta expectación desde que Lidia Lozano saltou o trampolín. Dende que Lidia Lozano saltou o trampolín non hai tanta que dixeches, tanta expectación. Empeza quen empeza? Empeza Borja ou Bruno? Comezarei eu para deixar o mellor para o principio, por suposto. Moi ben, pois nada, pois aí vai, Borja, pois se faz o favor, colle... Así, sin quentar, nada, que, home, con este tempo non creo que faga moita falta quentar, pero bueno, si toca é o mellor sitio, preferes dese lado ou deste? Movemos o sol, como ti queiras, desde ese lado está ben? Ponte, podes empezar. Aquí vemos, lembramos, correcto é coller, estirarse co flotador e volver ao punto de orixe. Así que adiante. Coloca ben os pés, é importante que os coloques aí, moi ben, vai, agárrate ben, e que eu... Moi ben, adiante, máis, estira, e parece que non, parece que houve un pequeno chapuzón, parece que non o conseguiu. Borja, algunha opinión, algún comentario así? Dende casa parece fácil, pero non o probedes, que é perigoso, pero non é tan sincero. Pero están ahora poñendo as imaxes repetidas para toda Galicia. Parece que houve intento de salto, non houve caída, houve salto directo. Non sei que saiu, quero velo tamén, pero puntuádeme ben, que a intención puxena. Ahora mesmo o Comité Internacional deste reto, revisando as imaxes, a ver se houve tongo ou tango. Ben, pois, Bruno, como ves? Como ves que ti conseguiralo despois? Agora está mollado o flotador, é un hándicap. Ben, agora están revisando que é handicap, pero sí, non, é un handicap porque non ten o agarre, verdad? Queres un pouco de bicarbonato que estaban falando aí, se botar bicarbonato ou non, para poder botar nas más? Estaría ben, un pouco como os que fan os atletas. Magnesio. Pero o bicarbonato era para as galiñas, non para vos. Moi ben, pois tocache agora en unha diña. Como lle foi... Vale, despedimos dende as piscinas centrais de Ordes. Despedimos con todo cariño, vale. E un forte aplauso e un saúdo moi grande a toda a estación internacional, a ISS que nos estarán vendo. Xa pidamos ver como lle foi a Borja. Agora imos ver como lle vai ir de contadiño a Bruno.